Pídolle, señor Costelero, sabe que son sempre máis experto co señor Millán, aparte que non me gusta repetir as contradicións certas das que el fixo mención. Alguna lle quedou por aí, pero non vou tampouco a estender un minuto máis. O certo é que hai unhas promesas en campaña electoral, máis que como promesa para intentar avergonzar os que naquele momento percibimos algún tipo de dedicación, que ahora mismo tardou media hora en volverse contra aquel que as dixo. Dito isto, é terrorífico realmente para todos os concelleiros, nós que estamos no goberno, a gran maioría, e ele que está no goberno, ter que pasar polo mal trago de que o primeiro pleno donde se construye a corporación teñamos que decidir o que uns van a ganar ou o que outros vamos a cobrar en base a dietas, comisións e demais. É realmente terrible. Eu supuse, esperaba que, despois de oír o señor presidente Feijóo decir que iba a usar a maioría que ten fai tempo xa na FEGAM para facer unhas tablas onde os que nos presentamos voluntariamente ás eleccións puderamos saber, a vida conta das características do Concello, cantas dedicacións iba a haber e canta economía se podía desprender. Sei que agora non o mira tan habitualmente como o miraba antes, pero estou seguro que pode chamarlo por teléfono e pedirle que, por favor, use a maioría que ten na FEGAM para que faga unhas tablas donde nos diga a todos nós, os alcaldes, sexa do partido que sexa, como están cobrando, si por enriba, por debaixo ou por debaixo de todo do que se considera a media nos concellos. Dito isto, respecto a economía que usted trae a aprobación a este pleno, mirei a foto onde usted compartiu mesa e mantel con Molares fai 2 días para tratar de poñer en marcha a Mancomunidade de Vigo, sin Vigo, e non tuve que facer os números. E inda que non todos os concellos están constituídos e non hai todavía economía en todos eles, algúns xa estaban constituídos no momento en que vostede compartiu mesa e mantel co resto de alcaldes da área metropolitana. Aunque efectivamente algún dato xa dou o señor Millán, non podo deixar de dalo. Teño aquí que Nigrán, o alcalde vai a cobrar 45.000 euros ao ano, Bayona vai a cobrar 57.236 euros ao ano con 6 dedicacións parciais. En Porriño cobran todos, os 9, 5 totales e 4 parciais. En Mos, a alcaldesa vai cobrar 48.600 euros e vai ter 4 parciais. O alcalde de Redondela, porque por certo quería mandar ao paro os do 15M, e o PSOE e o BNG votaron a favor para que o alcalde cobrara un salario que ali entende razonable de 55.800 euros. Sotelo, o señor alcalde, que estaba, me parece, diagonal a usted, vai a cobrar 46.300 euros máis 2 medias dedicacións. O alcalde de Moaña, non sei se chamar de excentricidade, demagóxico, eu perdona que lle diga que 700 euros non é un salario que pode ter un alcalde. Non é un salario que pode ter un alcalde. O salario dun alcalde ten que ser hixiénico, ten que ser transparente, sobre todo. Entón, eu pídole que se vostede quere poñerse o salario de 700 euros, que o poña, está no seu dereito, e nos asterra, por certo. Pero que ademais faga pública a súa declaración de bens e ingresos no momento en que a alcaldía e faga pública a declaración de bens e ingresos cando marche a alcaldía, porque nos cuartos públicos son moi puñeteros. Entón, por favor, pídole que por higiene democrática faga pública a súa declaración de bens e ingresos agora e cando marche, para que todos podamos ver a evolución dos 700 euros na súa economía familiar. En segundo lugar, recordo cando o goberno anterior truxo a pleno a reducción que desde o decreto lei do goberno se impuso como unha das medidas para parar o descalabro nacional. Aplicouse un 5% na media dos salarios dos funcionarios e o goberno, para dar exemplo, aí sí, baixouse un 15% o salario. Un 15%. Recordo perfectamente o que dixo vostede. Non apoio esa rebaixa do 15% porque quero
que o 15% cesa desde que empezaron ustedes a gobernar. Digo yo mismo, como isto non será un ataque espontáneo de amor por lo público, por favor, manden un escrito ao Parlamento para que lle apliquen os 700 euros mensuales desde o primeiro día en que vostede cobrou dos recursos públicos. Bueno, primeramente aclarar mi situación de mi sueldo. Yo hago el trabajo de dos concejales en su momento, Valentín y Dani Rodas. Por tanto, el servicio que me puedan prestar los técnicos de urbanismo, buena falta me hace, por supuesto, porque tengo que atender lo que antes eran dos concejalías. Mi sueldo, por tanto, está bastante justificado. Pídele un pouco de respeto tamén, como eu estou pidiendo ao público, que teña usted respeto por quen sabe. Por favor. Mi sueldo, por tanto, está bastante justificado. En cuanto de dónde vengo, de dónde venimos y demás, y que si camarera o trabajador del cambio de la basura, me es indiferente. Yo lo dije siempre. Aquí no se trata de tener títulos ni experiencia y demás. Aquí se trata de tener ganas de Señor trabajar. Millán, non está usted no uso da palabra. Lle pido respeto para quen está a falar, señor Millán. Señor Millán, pídole respeto para quen está a falar. A usted intento que o deixen falar. Intento. E usted o que ten que facer, que xa pasou por aquí. Non hai tan pouco tempo que, bueno, todo o mundo sabe que fixo durante os anos estuvo aquí, pero ahora unha vez que usted está un pouquinho máis tranquilo que ia estar, e respete aos demais membros da corporación, respete, por favor, pídolle respeto, o circo vais a montar dentro de 3 días a iso, ya, non é aquí, recórdolle, non é aquí, pídolle respeto a educación aos membros da corporación. Por favor. Lo dicho, independientemente de lo que cada uno haya sido o se haya dedicado, lo importante es estar aquí y tener ganas de trabajar. Punto. Ya está. Nada más. En cuanto a la diferencia de sueldos, que decía que si no eran 40.000, que si son 30.000 y demás, bueno, el caso es que hay una diferencia. Sigue habiendo una diferencia. Una cantidad aceptable que se podría ahorrar para pagar facturas. Simplemente. Estoy de acuerdo con el concejal del Partido Socialista y sí, es una vergüenza estar aquí hablando hoy si cobramos más, si cobramos menos. Es totalmente una vergüenza. Pero yo dejo una pregunta en el aire. ¿De qué se trata? ¿De seguir cobrando exclusivas y exclusivas? ¿Reducirlas? ¿Subirlas? ¿En qué situación está el concello actualmente? Creo que hay una deuda bastante grande. En las casas normalmente cuando hay una deuda bastante grande se apretan los cinturones y papá y mamá se recortan los gastos. ¿Qué hay que hacer aquí? ¿Apretarse o seguir yendo? Bueno, vamos a ver, eu vou ser o máis breve posible, pero espero que nun futuro pois seamos todos un pouquiño máis sensatos coa realidade. Porque o que está claro de que o que se trata de facer aquí, apretando o cinturón, o que se trata é o que se trae os aquí para que todos da corporación votemos, e vos pido que seades valientes e que votedes a favor disto, que votedes a favor deste tema, porque se un día tedes pensado dentro de 4 anos volver aquí, teredes que pensar cal é a situación do concello, cal é a situación dos veciños de Moaña. E o que dixo, e vos todos sabedes que isto é un verdadeiro desastre. E a única forma que hai, ahora mismo, de salir desta situación é que os cargos políticos, a corporación, que se aprete o cinturón. Esa é porque nós queremos isto aquí. Non ver con notas de periódicos ni notas de prensa. Iso é absurdo. Non me vir a falar do alcalde de Mos, nin do de Cangas, nin siquiera eu falo do de Bueu, que os daba un espectáculo na prensa.
o alcalde de Huevo. Eu nem sequer falo do alcalde de Huevo, que se sumaban exclusivas. Deberon coller seguramente o teu libro. Eu lo que digo que estamos en Moaña. E Moaña deixastes unha situación de ruína, de desastre. Esa é a situación. E isto non vades a poder ocultar. E Millán, mintes cando falas dos sueldos, mintes. E eu non digo eu, están aí e vais a facer público. Mintes. E non che vou a falar da gran estafa que lle fixeche durante anos aos veciños de Moaña. Cando salixe aquí cunha... Porque moito falas de que se eu estou, pero aquí neste acto, cun salón, con moito máis xente aquí, coa xente da cultura, con veciños de Moaña, asociacións de veciños e colectivos, usted cunha maqueta que apagaron os veciños de Moaña, cunha maqueta que pagaron os veciños de Moaña, con esa mesma maqueta, usted dixo que en marzo de 2009 tiríamos un auditorio. É usted un estafador. Iso é a realidade, é o que todo o mundo conoce. E agora vou explicar unha cousinha máis. É a gran estafa, non lle fixo a cultura, a gran estafa usted fixo os veciños de Moaña. E cando fala de moañeses é que usted non sinte os colores. Usted non sinte os colores de Moaña, porque se opera cal é a situación dos veciños de Moaña, ao mellor non diría, ni estaría ríndose e cacarezando como estuvo dentro de aí, sabendo que a situación dos veciños de Moaña é que é. E ustedes teñen que pensar que a situación se é esta. Ustedes, como a min, e como os demais, e como os veciños de todo Moaña, teñen que dar exemplo. E non queren dar. E non falemos, señor Millán, de cando eu non aprobaba, os meus compañeros non aprobaban as actas. Mire, nós, pleno a pleno, hemos leído todas as actas que escribía o secretario, como está escribindo o mismo. Usted nunca as leu. Usted simplemente se dedicou a poñer insultos como fixo hoxe. E usted repasa as actas que están colgadas na página web do Concello e usted mirará que usted estuvo durante os últimos 4 anos insultando a corporación e insultando os membros do Partido Popular. E usted lee esas actas e usted sabrá, porque non foi ningún capricho, ou por que motivo o Partido Popular se aspiña en todas as actas, en todas, porque usted en cada pleno insultaba a un veciño de Moaña, usted insultaba a membros da corporación. E os que estamos aí, ou aí, estamos representando a moitos veciños de Moaña. E usted dáballe voltas a este sillón, se ría de moitos veciños de Moaña. E usted non me veña a falar, ni usted, ni o señor Víctor Pastoriz, de o porqué eu tomo estas medidas drásticas, porque sei que son medidas drásticas. Espero que moitos que tomen exemplo do que pasa en Moaña, olvidándome dos demais, e aquí é o que temos que facer. E quero recordarvos que en Moaña houve moitísimos alcaldes que non cobraron un céntimo, moitísimos, que traballaron para este pueblo, e nunca cobraron un céntimo. Podemos aplicar isto, se algún día volvedes aquí, porque eu espero que algún día se volvades aquí, que teñades un sueldo digno. Pero o sueldo que teño hoxe en día é o que eu me poño cos meus compañeiros, porque só dixemos na campaña electoral, non inventamos onde, que a austeridade sería o fío condutor do goberno do Partido Popular. E nós non lle podemos sacar o sueldo a ningún funcionario, porque nós respetamos o traballo dos funcionarios, cousa que o señor Millán non respetou ni a corporación, nin respetou os funcionarios que estaban aquí a moitos deles. Esa foi a verdadeira realidade. E iso usted terá que convivir, porque cada vez que usted ande pola calle, cada vez que anda aquí, usted ten que miralo na cara da xente. Usted ten que miralo na cara da xente. A falta de respeto que está facendo ahora, ríndose de quen está ahora mismo representando o pueblo de Moaña e ríndose da corporación. Iso é a verdadeira realidade. Vaise desa nube, poñe os pés no chan e mire cal é a situación do veciño de Moaña, que usted estuvo 8 anos aquí, e lle pido que respete a quen estamos hoxe aquí, que mañán estarán outros, pero nós, polo menos, vamos a intentar facelo o mellor posible. E o mellor posible ahora mismo non queda outra de que todas esas exclusivas que teñamos, que foron máis de 85 millóns de pesetas, máis de 85 millóns de pesetas, máis, que eses cartos que agora que sirvan para pagarlle ás empresas de Moaña ou de fora de Moaña. Iso é o que estamos facendo aquí, un grande esfuerzo, e debía de ser valientes e votar a favor disto, porque se trata de solucionar un problema que teñen moitas familias de Moaña, que ustedes os meteron nesa situación. Eu claro que en 15 días non fun capaz de pagar,
Claro que non. Pero usted, en 8 anos, arruinou a maioría dos veciños de Moaña. Arruinou. E non te pagou. Vamos a pasar a votación, señor Millán. Despois, no outro punto pode falar unha hora máis se quere.